Porque a dedicación implica foco e entrega sen estar condicionada a resultados. Deste xeito, podemos ser unha persoa que se esforza e segue a súa propia disciplina con dedicación e ao servizo da transformación persoal. O esforzo, se non hai suerte, non sirve para nada. Porque o esforzo é importante se temos a suerte nese momento que o facemos que nos dá resultado. Mira, é unha música para reforzar, pero veu dada polo universo, para reforzar a túa mensaxe. Pois moi interesante. Pedí que puxera a música a miña palabra. Claro, para que quede máis poética, claro que sí. Na lotería natural, donde todos vimos este mundo igual, sí. Uno para allí venía vestido, no, é verdade. Vamos para outro mundo da mesma maneira, cando nos quitan os trapos, nos retunan, a la vai todo igual. Sí. E logo, unha parte, a lotería selectiva. A lotería selectiva tens que convivir nunhas circunstancias. Hai xente que nada máis nacer lle pon unha corona e outro lle pon un xugo. Pero iso é a lotería selectiva. Mais o corpo é o envoltorio material que sofre os efectos do que pensamos e interpretamos coa mente e do que transcendemos coa alma. No, pregunto ás persoas xubiladas, que notastes do corpo? Que as mulleres non se jubilan. As mulleres non se xubilan nunca. Un aplauso para as mulleres. Que cando traballamos quedanos menos tempo disponible para poder dedicarnos máis a escoitar o noso corpo, non? E incluso tamén a escoitar a nosa mente, non? Cando te xubilas, pois tes a oportunidade de poder facer cousas que antes non tiñas, porque non tiñas tempo. Eu estou de acordo que a jubilación tiña que ser desde os 20 aos 50, despois empezar a traballar. Creo que podíamos estar a mellor realizando algo coa experiencia nosa que temos, cada un no seu oficio, podíamos enseñar moito, pero nos teñen apartados, non podemos enseñarlos. Entón a práctica só a dá experiencia, hai que tela. E que entrará? Esta xente de aquí, se eu tuvera a experiencia de todos estos, sería un fenómeno. Porque aos novos non lle enseñamos nada. Como que non? A mí estás me ensinando. Bueno, a unha persona sola. Entón eu creo que o fermoso é iso, que as persoas que xa tedes esa experiencia e que ademais tedes o tempo de poder compartilo, que aunque yo compartades só a unha persoa, que de verdade é moi bonito, e que vos sintades super orgullosas e orgullosos de vos e das vosas vidas, porque importan, e porque con que haxa unha persoa que recolla todo isto que estades entregando aquí, eu creo que é algo que vai máis alá dos cartos e dos prezos, porque son as vosas experiencias de vida que valen un potosí e valen moito, así que eu digo vos grazas por existir e por vivir as vidas que vivistes e que seguides vivindo, porque sodes un exemplo e sodes unha universidade.